O estado da estrada PO 308 segue a xerar debate en Poio. O Concello fixo balance esta mañá do número de sinistros que se rexistraron nesta vía de titularidade autonómica no ano 2022. Un exercicio especialmente negro en canto a accidentes nesta estrada, acadando a cifra récord de 209 sinistros, uns 70 feridos e 3 persoas mortas. Os datos de 2022 evidencian que a PO 308 non é unha vía segura, que non cumple os parámetros de seguridade e aquí están os datos que ademais aumentan considerablemente. O treito entre a Barca e a Porteliña en San Salvador, as avenidas da Cruz e da Costa en Combarro ou San Xoán son os principais puntos conflitivos. Evidentemente, os tramos donde máis se producen sinistros son tramos donde non se interviu, donde non se tomaron ningún tipo de medidas de seguridade. A vista está que en zonas, por exemplo, como pode ser Samieira e Rasó, donde se fixeron rehabilitación de beirarrúas e de todo o entorno, baixaron as cifras no que ven sendo o número de sinistro. A concelleira de Seguridade Cidadá critica que a Xunta titular da estrada siga sin tomar medidas pro reforzo da seguridade viaria. Marga Caldas insta o Goberno galego a actuar axiña. Como, por exemplo, elevación dos pasos de peóns, mellora das beirarrúas, poñer proteccións para os peóns. Non esquezamos que en toda parte de Chancela os peóns non teñen un lugar seguro para poder pasar, marcar os arcéns, maior iluminación. Todas esas medidas son medidas de carácter urxente que teríamos que levar a cabo canto antes. Medidas de urxencia de Marga Caldas mentres non se execute un proxecto integral de mellora que vaia máis alá dos treitos nos que a Xunta si está actuando nestes momentos.